Ola, boas tardes. Estamos en estoa nun novo formato eh, para presentar o que será, por un lado, na canle de televisión do xornal de Lugo.com e noutro emitirse en Lugos e Radio, entrevistas e eh, coloquios que se farán ao longo deste vindeiro mes de marzo, bueno, que xa estamos, e eh, tamén en abril pasamos de ter soamente eh, tertulias para en, encarar unha nova xeira e que se poda ver aos políticos de Lugo, pois pues, tamén eh, como son e que opinan en directo. E para aí lo contamos hoxe pois pues, con Olga Lonzao, eh, voceira de Cidadáns eh, no Concello de Lugo. Un boa tarde, Olga. Moi boas. Para falar de das propostas que durante todos estes meses eh, viñeron facendo o, o goberno municipal e plantexando a posibles eh, cousas novas para que Lugo, pois, eh, sea unha cidade mellor e tamén eh, que os cidadanes de Lugo disfrutemos dunha cidade que coido nos merecemos. E vamos a empezar con, coa entrevista ah, falando do que acaba de pasar onte que o Antonte, que foi o do fallo do Tribunal Superior de Justiza de Galicia, ah, dicindo que o peixón vale a gas a, a parcela do Garañón. Eh, que che dice esta cuestión? Bueno, pues como manifestamos estos días, a sentencia sobre indicar que, que o pexón si cumpra a legalidade, non entra en profundidade ou a valorar se ese pexón é bo ou malo, eso non cambia a nosa opinión, entendemos que, que un plan xeral que, que non é acorde as necesidades de Lugo, que, que, nos, que presenta unhas condicións que non se axustan a realidade, por lo tanto, eso non cambia a nosa opinión co tema de garañón para nós creo que é un tema moi importante, eh, creo que isto ven a respaldar o que outro este luns eh, os grupos de oposición eh, manifestamos ante o goberno municipal da necesidade de empezar a plantear seriamente esta comisión do garañón que foi aprobada en pleno por por pol unanimidade para tratar todos estes temas e sobre todo eh, o convenio que creemos que é a, a ferramenta que temos nas nosas mans para poder evitar unhas indemnizacións maiores a nosa cidade creo que este equipo de goberno se realmente vai a defender os intereses de todos os lucenses ten que ter isto en conta, ten que contar coa posición para chegar a acordos, para chegar a unha posición consensuada, e sobre todo que é o máis importante, que a nosa cidade salga beneficiada e que sexa que supoño o menor custo posible para, para as arcas municipais. Eh, ben, está eh, as posibilidades que hai é eh, o derrubamento, hai un hai un, unha partida de 300.000 euros xa nestes presupostos eh, para este ano e eh, habería posibilidade para non encarar esa multa millonaria que habría, indemnización máis que multa millonaria que lle habría que dar ao promotor de deixar de eh, facer esa actuación en, de outro tipo de, de construcción moito máis eh, pegada ao chan ve esa posibilidade de cidadáns Hai, hai tres meses eh, para que o promotor presente un novo proxecto alternativo en ese, en ese proceso pois pues, non presenta ese proxecto que non autoriza a Xunta de Galicia pois pues, pasaríase o derrubo 300.000 euros orzamentados en palabras da alcaldesa, non hai presupostos, por lo tanto non é nada orzamentado. De entón estamos eh falamos sempre en, en supostos, en realidades que todavía non son factibles. Eh bueno, cidadáns eh opina que que non nos gustan as torres do garañón. Creemos que hai que respetar ese espacio como zona verde, eh o proxecto hai habría habría que valorar que o proxecto alternativo presenta o promotor. Eh bueno, a partir de aí eh se cumple a legalidade, non podemos non quedaría máis remedio que, que acatar esa é porque el cumple cos requisitos que se lle impuxeron, se autorizado pola Xunta de Galicia, pois sabes claro, se quedaría todo nunha opinión meramente de dos grupos da oposición ou dos grupos políticos que nos gustaría máis, nos gustaría menos, pero non nos quedaría máis remedio que, que acatalo, claro. Sí, efectivamente. Bueno, estaríamos falando xa de unha cuestión estética, non? sempre Se cumple a, a legalidade. Pero, bueno, habría unha segunda opción ou unha terceira opción que sería darlle edificabilidade ou, ou, ou cambiarlle eh, pois eh, algún tipo de solar que teña o Concello para que construa aí. Ben Son mellor... opcións que, que, ten que, que hai que plantexarse o promotor e por eso a oposición mantivemos outro día na reunión que non é necesaria esa comisión onde todos teñamos representación e se poidan poñer en riba da mesa esas opcións Por respeto a todos los que formamos parte de esta corporación, que fomos elegidos democráticamente por todos los residentes da nuestra ciudad y que temos que ter eh, coñecemento e constancia das alternativas e das posibilidades que hai. Creo que en este momento o goberno este equivocando e non é a postura correcta. Non poden actuar como como se tivera unha maioría que non existe, e sobre todo tendo en conta que o seu partido pois foi o que tomou as decisións que nos levaron hasta esta situación. creo que debería contar en todo momento con el resto de grupos, es sobre todo que tuviéramos acceso a toda la información relativa. Parece ser que hay conversas copromotor, parece ser que se pueden llegar a acuerdos copromotor. pero ata día de hoxe o resto de grupos non coñecemos nada, non temos nin idea que pasos se están dando, que accións se están eh, negociando, e, bueno, pues creo que isto non é o que non se debe facer, non é un tema que é tan importante para Lugo, un tema que ten tanta problemática de cara a sociedade, que é tan controvertido, e sobre todo que está en xogo eh, hipotecar os orzamentos da nosa cidade. Non? Eh, creo que hai que ser eh, sumamente responsables neste tipo de actuacións, e, sobre todo, contar co respaldo e que as decisións sexan avaladas e respaldadas polo resto de grupos que estamos hoxe formando parte da corporación. Sí, eh, partindo deso, outro día se xuntou toda a oposición, saíron eh, eh, na fotografía todos xuntos, eu creo que por primeira vez, despois falaremos tamén desa cuestión, onde, eh, bueno, eh, plantexaban de que, de que querían, bueno, saber eh que estaba pasando, como se podía negociar e sobre todo eh, teñen pensado de que si o goberno municipal non eh achan se achanta por decir de algún xeito e eh, de imponer de todos so a oposición algo determinado. Eh si, sí, bueno, eh, nos eh a semana pasada eh desde o noso grupo municipal mantivemos conversas de forma individual para un pouco é saber se era posible esta reunión, porque creemos que temos un prazo de tempo moi curto, que son tres meses, que en ese tempo temos que tomar decisións que poden supoñer un beneficio, un perxuicio moi grande para a nosa cidade. E creo que aquí xa estamos a falar de outro tipo de intereses que non son nin partidistas, nin ideolóxicos, ni ideolóxicos, nada, non? a defensa do interese da nosa cidade, e no que creo que hai que ter que estar máis unidos que nunca. E ademais creo que, que a sociedade lucense exixenos eso, non? Que, que en temas importantes que deixemos o lado o marxe outro tipo de intereses, outro tipo de, de plantexamentos e que rememos na mesma dirección. E creo que no tema de Garañón sí si que existe esa unión, existe ese consenso e, polo tanto, sí si que estamos convencidos de que se si o goberno non convoca esa comisión onde podamos ter acceso a toda a información, a todas esas negociacións que din que se están levando a cabo eh, os, as ideas os que queren levar a cabo este equipo de goberno, eh, pois a posición pola a súa parte eh, ten pensado levar a cabo eh, de forma independente esa, esa, esas reunións, esas mesas de traballo. Por qué? Porque creemos que é algo que debemos a nosa sociedade, que temos que buscar as mellores solucións e temos que examinar eh, cada punto eh, convenio, eh, cada cada sentencia, eh, o plan xeral, o peri, esta unidade de actuación para encontrar aquel resquicio legal que nos permita eh, encontrar, pois como digo, a a solución menos presudicial para a nosa cidade. Do que se trata eh, é de ser capaces de traballar xuntos en algo que que nos preocupa a todos. Eh, pois falábamos tamén da asesoría externa porque é necesario eh, ter o coñecemento legal o coñecemento urbanístico e sobre todo no temado convenio que creemos que en este momento pois é a arma que temos a nosa do noso lado para poder eh, eh para que o, o promotor teña dereito a unha menor indemnización eh, temos eh, recursos que temos os grupos municipais para poder facer frente a esa A esa, a esa asesoría externa e, polo tanto, creo que debería ser que os recursos municipais, os recursos que temos que aportan todos os lucenses, poñelos a disposición para buscar as mellores solucións. Bueno, pues seguimos adiante. Eh, vostede foi especialmente beligerante coa Consellera de Cultura desde aquel primeiro asalto, diríamos, de, de eh, a pista de xeo no Nadal de hai dous anos, creo lembrar. Agora, hai outra grande controversia, esta última, ou outras polo medio, que Bueno, pois esas actuacións de Milladoiro, Marlango, Coque Maya e Ariel Roth con un sobrecusto importante. Eh, que cree que vai a pasar cando compareza a, o que que pasou e que pasará que cando comparezca a señora Basadre ante a comisión que, que teñen planteada. A verdade é que, que eu estou eh, son, moi pesimista nas súas declaracións, porque xa o vimos en, en actuacións pasadas, en outras, en outras comparecencias, como foi a da pista do xeo, como foi a das casetas do polvo, e que as súas explicacións son explicacións vacías de contido, sen ningún tipo de, de criterio, sen ningún tipo de, de argumento que avale a súa forma de proceder para nós é un tema que nos preocupa seriamente porque como dixemos en moitas ocasións a cultura en Lugo necesita dun empuxe, necesita de fomentala, de eh, axudar co recursos públicos para poñer a disposición de todos os lucenses. Eh a señora concellera Carmen Basadre ten eh, a xestión desa área de cultura e para nós está deixando muitísimo que desechar porque non ten un programa concreto, non sabe que facer, parece que todo é em dependendo de quen chegue ao seu despacho e que lle ofrezca pois é bon ou é malo, dependendo de quen veña parece que mellor ou peor, non se deixa escoitar, eh, non se deixa aconsellar, vímolo en moitísimas comisións que as súas respostas sempre son pois vacías, eh, sen criterio, eh, excusándose, bueno, non se creemos que, que Lugo merece outro tipo de xestión cultural, outro tipo de aposta cultural, en vímolo no, no tema dos concertos pois que parece que que pode existir algo moito máis grave Por lo tanto, para nós sí que pediremos esas explicacións. Esperar, esperaremos a ver que di, pero a verdade, como en outras veces, como dixen, somos moi pouco optimistas porque non ten ningún tipo de criterio para, para defender as súas actuacións. Tamén en ese mesmo departamento denunciaron que no ano 2016 as subvencións que se lle dan ás as asociacións culturais non se ian cobrar. Pero tamén foi curioso, reflexionando sobre este tema, que... Eh, as asociacións non dixeran nada, non? A verá, será posible que a mellor este ano as compense no 2017, cando se os presupostos cal pérdida do 2016? A ver, foi un pouco estrano, porque isto eh, saliu na, no Consello de Cultura, que se celebrou fai unhos días e preguntaron xa algúns colectivos por esas subvencións, e a señora Concellera explicou que nos, hasta eh, o ano 2016 non se concederan por motivos, por motivos técnicos. A verdade é que a nos que pues, quedou un pouco así esta, esta resposta Sonou nos raro e un pouco empezamos a saber por qué era o que realmente pasara con este tema e verdad verdade que, quando pois, escoitamos a resposta, votámonos pois, a RID, a verdade, porque non nos podemos esperar dunha persoa que leva daza seis anos gestionando áreas determinadas do Concello de Lugo que se olvide de orzamentar eh, os cartos que precisa para, para subvencións. E sobre todo, cando en moitas ocasións vemos que outro tipo de axudas, outro tipo de, de subvencións, eh, hai moita xilidade e moita premura para concedelas. Non? E no tema do cultura, pois unha vez máis, parece que non interesa ou que non nos, non, que non nos queremos eh, darlle importancia que, que require. Bueno, pois é unha demostración máis da de, de súa nefasta xestión, da súa falta de capacidade para poñer en valor o, o noso, a nosa cultura e as nosas raíces. Eh Manuel eh, Núñez, conselleiro de Educación, denunciou hai un tempo ao seu compañero José Espósito, eh, bueno, eh, de mentir cando decía que non se investira nada nos colexios nos últimos dous anos, el deu unha serie de datos e acusounos a vostedes de non saber distinguir cal eran, bueno, pois as competencias da Xunta e as competencias do Concello. Eh, eso quedou así, non se volveu a saber nada en realidad, investiuse, nos investiu, vostedes saben ou non saben... Bueno, nos demos, tenerse... demostramos con fotografías, incluso nos tivemos moitas reunións con, con eh, pais e con profesores de distintos colexios públicos da cidade, cale a realidade nos estamos acostumados ás mentiras deste equipo de goberno e que estamos eh, moitas, non só en área de educación, como dixen, en área de cultura, na área de economía, pois que teñen esta facilidade de, de, de ocultar a realidade ou de mentir descaradamente, eh, sobre todo que é o peor que non se poñan nin colorados. Non? É certamente moi preocupante cando pois, están xestionando 90 millóns de euros que son orzamento municipal das, dos que eh, os servicios públicos da nosa cidade, dos que os nosos cidadanes precisan para moitísimas cousas para poñen en marcha moitos servicios, moitas actuacións, e parece que non son conscientes deste tema. O señor Núñez eh, en moitas ocasións eh, perde a perspectiva, sobre todo preocúpanos porque ele é director dun colexio público. É eh, mellor el que ninguén sabe cales son as competencias, igual que a sabemos nós, e cales son as deficiencias e as necesidades que existen nos colexios ahora neste momento. Gustaríame, eu recordaríalle que, que visitara, que se acercara por outros centros educativos da cidade para saber que está nas mans deste equipo de goberno desta área de educación para poñer en, en valor o, a, o nosos, os nosos colexios, os nosos centros educativos, porque o noso futuro, eh, o, que, o que vamos a ter nos seguintes, nos seguintes anos, está se criando, estás educando aí, eh, son os que, os que o día de maña pagarán as nosas pensións. Eh, por lo tanto, creo que temos que ser moi conscientes de poñer os medios o noso alcance para, para mellorar estas condicións. Eh, puxemos como exemplo o Colegio Xeo de Illa Verde, eh, puxemos eh, tipo de outras zonas e áreas educativas que están en unhas condicións moi lamentables e que incluso moitos pais e eh, mestres desos de centros educativos se dedicaron a arranxar cos propios medios incluso eh, persoais eh, os centros educativos. Eh, se con isto non son capaces de sonroxarse, se escoitando estos pais, estas nais, estos mestres, estos directores de centros eh, non son conscientes de cale a situación, pois creo que o problema é moito máis grave todavía. Bien pois pues avanzamos en outra das propostas de cidadáns que, bueno, podría ser para unha parte da poboación un tanto eh, xerar un tanto de controversia e que plantean de eh, cambiar o recibo do IBI para que as eh, familias que viven nas eh nas vivendas habituais se lle rebaixe e se eh, recargue nas que non nas que están validas ou desocupadas. Claro, eh planteándome isto decía, bueno, hai moita xente que investiu cartos pois para para comprar unha segunda vivenda, sobre todo nomeadamente na parte nova da cidade no que E, a, ceña, a cea de Olga, porque para os estudiantes que desapareceron do mapa, non había lembro no ano 2000, entre 13 e 14.000 estudiantes estamos ahora en 5.000, co cual todo Claro, se si, si, a eso se lle aplica, de que teña unha, me outro día, que comprara como investimento para no que yo fora pagando o, o, os estudiantes, e agora, se si si, si encima, que casi non dou pagado esa segunda hipoteca, se si me, si me incrementan o IBE, que casi vou a ter que vendela, e nin teño a quen, non? Bueno, a explicación é moi, é moi clara. Eh, non se trata... Eh, hai que ver a letra pequena. Non so que queremos é que sí que se leve a cabo unha reforma eh, profunda do IBI, porque creemos que sí que existe ese resquicio legal, porque o equipo de goberno fala de que é imposible, de que non se pode eh, tocar o IBI. Bueno, non é certo. Non so que o que plantexamos é que sí que se rebaixe o IBI da vivenda habitual, eh, que se pague un pouco máis a vivenda que está alugada, e un pouco máis a vivenda que está desocupada. Eh, os, os que temos unha vivenda, son unha vivenda, pagaríamos menos incluso do que estamos a pagar agora, e os que teñen unha vivenda alugada, pagarían o que están a pagar agora. É dire, faríamos, eh, compensaríamos a que la vivenda habitual, eh, manteríamos o, o, o imposto a os aqueles pisos que están alugados, porque entendemos que hai que poñen en mercado esas vivendas para que se pueda acceder eh, esperamos que tamén se poda é eh, o noso plantexamento, é a nosa idea desde que da, desde a política municipal se nos chegamos a gobernar, poidamos axudar a aqueles propietarios e aqueles eh, que queren unha independencia vivir de forma independente, pois que tamén conde unha axuda do do goberno municipal e eh, aqueles que sí si que teñen a vivenda desocupada eh, que non a queren poñer a disposición dos que sí si que precisan, pois que sí si que paen un pouco máis. Creo que temos que ser moi conscientes de que os recursos municipais, eh, os servicios dos que disfrutamos, dependen dos impostos que, que, que pagamos. E a partir de aí, pues, eh, tratase de, de compensar eh, e eh, de outra forma pois pues, gravar aqueles que de forma pues, que teñen máis, pois pues, que facelo dunha forma progresiva. Non é nada, non é nada estrano. en moitas outros concellos estás a facer así. Eh, creemos que axudar, que axudaría pois pues, en moitos ámbitos a, a independencia dos xoves, A, a, contar con máis recursos económicos seguramente no Concello eh, e, e ter un, pois, un, un espacio de máis vivendas para a disposición. Falando de cartos, outra das cuestións que presentaron ustedes un estudo onde decían que o Concello sin renegociar a casa eléctrica se podrían aforrar hasta 2 millóns de euros. Isto é factible, sobre todo ahora como están as eléctricas que subiron os prezos e están en un momento absolutamente eh, fora de control e que parece ser que tampouco ninguén os ponga no seu sitio. Eh, ese estudo... Eh, é real, dí, sí. sí, eh, fixose con moito con tempo, con, con detenimento. É eh, moi sincero, cando as comercializadoras pois, hubo esta liberalización, Moitos de nós, de forma particular, na nosa casa, pois comparamos os recibos da luz. En moitos casos comprobamos que aforrábamos e cambiamos de comercializadora. O que non entendemos é por que isto non se fai no Concello de Lugo. Por que non se saca a concurso ese suministro eléctrico, un contrato que está caducado de fai moitos anos, para eh que nos adaptemos a oferta e eh, a demanda do mercado. Está claro que podemos aforrar moitísimos cartos. Eh hai eh potencias que se están pagando demais, eh hai eh sistemas de iluminación que pode ser rebaixar a potencia, incluso o sistema de iluminación, e eh, por lo tanto entendemos que que o concello, eh o equipo de goberno que xestiona este estos recursos económicos ten que buscar ese aforro que aparte pois pues, entendemos que que ese que eses 2 millóns de euros son moi necesarios para outro tipo de inmers, de investimentos na nosa cidade e polo tanto creo que é responsabilidade de, de calquer xestor público buscar eh, a, maior a maior eficiencia e a maior eficacia eh, nos recursos públicos. En este caso entendemos que, que non, é, non é de recibo que estemos a pagar sen ningún tipo de sen máis, eh, a máis co problema que temos de das facturas eléctricas. Non? É que non entendemos como selles en chaboca falando de eh, a nivel nacional tamén do do poder das eléctricas eh, do que están esclavizando os cidadáns de AP cos seus recibos en cambio cando temos a posibilidade de, de de aforrar eh de de poñer eh, de demostrarlles que temos eh, as posibilidades reais e legais para para sacar a concurso e poder optar a outro tipo de a un aforro considerable non se fai Esto é como a casa de cada un, non? Todos miramos a peseta, o euro en este caso, este concello pois parece que, que está mirando para outro lado, non? Eh, vais a producir eh, xa eh, unha revolución a nivel eh, de, do tema de os vehículos alrededor da Rolda, esa eh, esperada zona 30, Eh, vostedes están pedindo xa penalización total eh, ben posible, eh, sobre todo, desde o punto de vista de aparcar, porque cando houve dos tratores, aínda había posibilidades de, de, aparcar, de, de utilizar unha das, das beiras rúas para aparcar. Ben factible que se poda eh, facer o de peonalización de toda a rolda eh, sin eh, unha alternativa de aparcadoiros para todos os veis. Plantexarse a peonalización da, da ronda da muralla é un, é un, é un aspecto moi amplo e que leva aparellado a moitas medidas conxuntas. O que non se pode facer é de repente levantarnos un día pola maña e decidir que queremos facer a, a ronda da muralla peatonal ou poñela en zona 30. Isto é ilóxico por completo porque hai moitos campos ao redor que necesitan unha solución. Nos creemos que esta tempada vai a ser un, unha un tempada caótica, pois porque os lucenses estamos moi habituados a collelo coche para moitísimas cousas e porque o pero de todo que non temos alternativas para ese para deixar o coche na casa, non? Entón, eh, nos dixémolo moitas ocasións, eh, señores do goberno, cando queren facer, cando teñen un plan, se realmente teñen un plan, eh, expliquen que o que queren facer. Eh, nos eh, sabemos que queremos que a ronda sea peatonal, queremos chegar a ese punto, eh, sabemos como queremos chegar aí. Isto non é, é, é paso a paso, hai que eh, temos nas nosas mans eh, a concesión dos autobuses urbanos, pero parece ser que non vamos a crear alternativas, non temos frecuencias, non temos eh, rutas. Isto eh, é unha queixa constante da ciudadanía dos, das, das paradas dos autobuses que de repente nos encontramos como cinco autobuses nunha mesma parada ou esperando unha hora e pico para que che un autobús para levarnos o noso destino. Isto que non pode, non pode ser. Nos falamos de un único autobús que rodea a ronda, eh, nun autobús eléctrico porque creemos que temos que fomentar as novas enerxías mm. e a menos contaminación no e que se, e que se conecte eh, cos outras rutas alternativas polo extra radio temos que as persoas somos persoas de hábitos somos persoas de costumes, animais de costumes eh, pero de momento en que empecemos a, a disfrutar de unha, dunha zona centro eh, cómoda, dunha zona centro humana, onde podamos pasear, onde podamos disfrutar cos nosos nenos, con servizos, creo que todos eh, seremos conscientes de que, de que estamos avanzando cara a unha nova cidade. Eh, Ciadán si sabe o que quere facer, sabe como facelo, eh, ten ese proxecto en mente, se o goberno empeza, nos non o faríamos así, pero aplaudimos que, que a dar esos pases, pero non con parches, nin, eh, parece a veces como cortinas de fume para tapar outros temas, e realmente unha planificación ou unha estrategia cara onde quere ir. Manifestámoslo en moitas ocasións todos os grupos que faltanos por parte deste equipo de goberno o proxecto da cidade que quere, da cidade que quere do futuro. Ciadán este moi claro que cidade que quere, que lugo quere no futuro, que lugo que quere un lugo de oportunidades, que quere un lugo humán, que quere un lugo para disfrutar, unha potencia económica que pode funcionar turísticamente e que pode dar moitas solucións a todos os lucenses, ser unha cidade que potencie e dinamice o seu patrimonio histórico e cultural, e polo tanto queremos dar pasos nesa dirección e sabemos como facelo temos a dúbida de que este goberno pois teña un plan máis ala de que facer a zona tintra e que a foto sexa un operario cambiando unha sinal de, de 50 a 30 non é moi triste que se sexa a imaxe que vemos eh, onte pola mañá e que non sexa pois eh, a imaxe do futuro, non? de como vai a ser a ronda, como vai a ser a a mosquera, como eh, Que, que, nos, que, que, esperamos, non? Cales van a ser os seguintes pasos? Bueno, isto era un acordo de goberno para a investidura eh, da alcaldesa, unha proposta do BNG, que claro, que non se podía non, non se podía facer outra cousa, se está dentro do... Sí, pero non podemos, eh, de repente, poñer zona 30, pero non crear aparcadores disasorios, non saber que imos facer co tema da hora, eh, non saber quere facer este equipo de goberno cos autobuses urbans, que frecuencias, que rutas, eh, entón que estamos sempre no aire, no tomando decisións improvisadas, eh, decisións eh, sin ningún tipo de dirección clara cara onde queremos ir, E eh, a verdade é que a oposición pois a veces deixanos un pouco abrumados porque non sabemos cara que dirección imos a tomar, non cara onde queremos ir ou que que porque que cal é a aposta, deste de este goberno por Lugo, Que é o que queren no futuro Entón, pois, eh, se segue así, pois a verdade é que seguiremos todos despistados e queixando a ciudadanía constantemente por estas decisións, pois, como digo, parecenos que totalmente improvisadas. Que opinión ten vostede de, de da Xunta e do Goberno Central eh, cos investimentos en Lugo? Porque eh, hai un tempo plantexaron de enviar unha serie de propostas a cidadáns a Madrid, uh -huh. a cidadanos, en este caso, a Madrid, para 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 traer unha serie de investimentos a Lugo co tema do apoio de do seu partido á investidura de de Rachoy ve posible, si é que se aproba os presupostos, cousa que o vexo moi difícil os do Estado, para este ano seguramente serán prorrogables, serán prorrogados ata todo ano que ven, pero incluso o ano que vem. ven. Ven vostedes posibilidades posto que teñen ese apoio de que os escuiten ou, ou creen que vai a pasar como de Murcia ou de que non... Eu espero que si sí, as propostas están en riba da mesa, as propostas chegaron ao noso partido a nivel central Eh, por un motivo moi claro, Lugo é unha cidade moi esquecida en tema de investimentos. Non? Creo unha cidade con unha potencialidade enorme, pero que necesita que se nos axude. Está claro que os recursos municipais pois non dan lugar, eh temos as axudas europeas que ben vidas sexan e que poden supoñer un despegue moi importante, pero o tema de infraestructuras, que é tan repetido, eh tan eh, o tema do ferrocarril, o tema de sanidade, pois necesitamos de das outras das outras administracións da, da autonómica e, do, e da estatal. O que hai que facer entender e do que precisamos, que o que queremos facer e por que é necesario porque non podemos chegar nin a xunta de Galicia, a xunta do señor Feijó, nin a xunta do señor presidente do goberno, Mariano Rajoy, dicindolle que queremos, pero non dicirlle para que ou por que o queremos. Creo que hai argumentos suficientes para, para poder exixir eh o que o que precisamos en Lugo, por que é necesario ter un ferrocarril adaptado ao século 21, eh porque a cara onde queremos ir, que o queremos conseguir, queremos conseguir unha cidade que poida estar comunicada. Lugo ten unha situación xeográfica envidiable, envidiable porque está eh, no no centro para acercarse a Santiago, a Rías Baixas, eh a Madrid, então temos que, que, que poñer en valor a nosa cidade, os nosos recursos naturais, e facerlle comprender as outras administracións que precisamos delas, pero sobre todo con argumentos, creo que é necesario, non? argumentos que xustifiquen e avalen esas inversións. Lugo ten moitísimo, moitísimas cousas por facer eh, que dependen, pois, de... Estamos a falar do tema de, do hospital xeral, non? estamos a falar dunha zona que tamén, que tamén eh, hai que poñer, hai que darlle solución, non podemos deixar eh, morrer ese espacio que podemos empregar para moitísimas outras dotacións, Eh, creo que en este caso eh, administración local como administración autonómica y o Estado pues tienen que ir de la mano hay que olvidarse, como decía antes con el tema Garañón, de otro tipo de intereses partidistas, de otro tipo de intereses políticos y eh, buscar pues o bien común ¿no? o que es beneficioso para todos eh, por lo tanto pues espero que, que Alcaldesa en este caso pues sea capaz de, de llegar a ese entendimiento y de reivindicar eh, con con criterio las eh, necesidades de, de Lugo Eh, falaba antes de, de, de o tema de o Partido Popular que eh, denunciaban vostedes que nunca se prestaba a facer oposición e un pouco acusaban a, a Jaime Castiñeira de, de que, bueno, que estaba pasando, posto que xa non vai a ser o próximo candidato. Eh, mudou isto, cree que mudou oh, con este consenso sobre o Garañón ou cree que é un, unha nube de verano? A ver, creo que no tema do garañón é moi importante que estemos a unha, non? E que que ademais se precisase este este esta unión conxunta para poder sacar adiante este tema. Eh, no cando mantivemos as conversas con co portavoz do co Concello do Partido Popular, eh, pois a verdade é que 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 moi ben como co resto de voceiros dos outros grupos municipais, non? É, hai un entendemento, hai unha unha visión conxunta do que se ten que facer. É unha pena que o equipo de goberno non, non comparta esta visión conxunta, esta necesidade de chegar a acordos e de poñer en común este tema. Pero sí que votamos de menos eh, unha oposición eh, como foi durante moitos anos a do Partido Popular, non? porque estamos nunha situación que a nos nos preocupa moitísimo. Levamos dous anos de mandato e para nos son dous anos totalmente perdidos. E constantemente en cada sesión plenaria cando recriminamos e criticamos a xestión deste equipo de goberno en temas económicos, en temas culturais, en temas de turismo e que non se salva ni unha área. Non? En tema de urbanismo, en tema de persoal por favor, que non está indo nada ben. Entón, eh, creo que algúns resignanse, eh, mantenen unha postura de pasividade ante esta situación, eh por suposto Cidadans Lugo e por suposto Olga Louzao eh non o ve así, non o comparte. Eh Olga Louzao saliu elexida eh, para defender os intereses de todos os lucenses, para pelexar, para que nos facía de mellore cada día, para ter novas oportunidades, eh, para cambiar aquilo que non nos gusta, para ter unha maior xestión económica, para eh dar un portazo definitivo a toda esta eh basura, non? Que que parece que rodea este a este concello e poder dar un pouco de aire fresco. E creo que eso ten que existir na corporación. É unha pena que o Partido Popular, como lista máis votada da nosa cidade, pois manteña esta postura de, bueno, a ver que pasa, non? A ver que pasa dentro de 2 anos. Eu non sei o que vai a pasar dentro de dous anos se Olga Luzao vai a repetir como candidatas municipais, ou sí ou non, pero sí que quero que o tempo que eu este en esta corporación, no tempo que teña oportunidade de traballar, no tempo que poida facer o que sexa por mellorar a miña cidade, eh, por suposto que vou a facer. Eu levantome todos os días pola mañá pensando que, que podemos facer, que podemos cambiar, que podemos plantexar, cal... Eh, e, e darlle toques de atención a este equipo de goberno. E creo que isto que se espera de nós, ¿no? Que para iso fomos escollidos. E polo tanto, bueno, pois, esperemos que, que o señor Castiñera e o Partido Popular pois retomen esas ganas de facer política e de, e de pelexar pol, pola, pola nosa cidade. Ve vostede factible ou, ou sería se pedira consello á alcaldesa de que ampliara o goberno, sea, de que entraran en outros grupos no goberno para non estar en esta cuestión precaria e a segunda sería, se vostedes lle plantexaran, vostedes entrarían no goberno. O equipo de goberno ten que valorar a súa estrategia, non de goberno, ten que saber cara onde quere ir ou que precisa para, para poder gobernar. Parece que o que vale, que o que hai non vale, non son capaces de gobernar, non son capaces de sacar adiante temas tan sinxelos como organizar, bueno, sinxelos non, agora se volveron ser moi controvertidos, pero poñer en orden a organización deste concello, poñer en orden a área económica deste concello, e que son aspectos primordiais e que teñe que estar na, na, na planificación e que pois están aí mortos e con moitísimas controversias e con moitísima problemática. se hai outros grupos que se sinten capaces de de poñer orden ou de decirlle como teñen que facer as cousas, nós non temos ningún problema Cada cal ten que asumir as súas responsabilidades. Ciadáns non non pode entrar neste equipo de goberno, non pode entrar neste goberno porque non comparte nada. De feito disémolo desde un primeiro momento, o primeiro ano foi un ano de, de de espera, de ver que pasa, cara onde van, que o que plantexan, pero bah, comentámoslo no debate do estado da cidade. Ata aquí chegamos eh isto non nos vale eh no? por iso antes que nos non nos resignamos a que esta sea situación que nos espera nos seguintes meses eh pero dito, se outros grupos consideran que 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 poden sentarse ao suaveira e que poden decirlle como hacer las cousas de outra maneira eh, será en beneficio de, de Lugo e por lo tanto nos eh estaremos contentos de que nos acía de vaya mellorando ciadáns non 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 vaya a estar aí pois pues, porque eh, non se pode apoyar isto e eh, nos temos outra forma completamente distinta e diferente de, de entender a política municipal. Ben, como remate, eh, hai unha cuestión que están sen aprobar os presupostos, eh, os, da, os da deputación vanse a aprobar eh, na semana que ven ou na seguinte, está por ver, eh, co cual, eh, na anterior legislatura pasou o mismo, estuveron moito tempo sin aprobar os presupostos, e iso implica unha gran pérdida para moitas empresas que traballan tanto para a Diputación como para o Concello. Cando prevén vostedes que podan estar os presupostos eh, aprobados para que, bueno, para que se empece a traballar sin, sin esta prórroga dos anteriores? Ni se lles ven ni se lles espera, porque non existe ningún tipo de constancia ni ningún eh, o único que sabemos dos orzamentos foi o que se das, das ideas que pre, quere presentar este goberno nos, pros, nos futuros orzamentos ese plan de barrios non? que se farou de orzamentar un millón de euros os 300.000 que, que parece ser que que están vale. para o garañón eh, aí, ata aí, checamos eh, non se mantivo ningún tipo de conversa eh, porque ademais, eh, o ano pasado nos deixamos moi claro cales eran os nosos puntos para poder sentarnos a negociar cos orzamentos, eh, unha lástima que un ano despois E sigamos con moitos desos temas enquistados e atragantados por parte deste goberno que non soubo sacar adiante. Temos un problema moi importante que é a relación de postos de traballo. Eh, o goberno non pode sacar adiante esa relación de postos de traballo negociada cunha parte dos traballadores, pero non con outra moi importante, e que ten moitos visos de non ser respaldada polos informes técnicos necesarios para sacar adiante eh, eh, sa e aprobala con tanto persoal en contra cos informes sería unha completa irresponsabilidade, senón decir xa unha ilegalidade, porque sería fácilmente recurrible por, por, por particulares traballadores ou por outro tipo de sindicatos. E esa é a pedra angular, ese é o capítulo moi importante dos orzamentos e, oh. e presentar o capítulo 2 e, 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 presentar eses orzamentos cun, cunha relación de postos de traballo, cunha consignación orzamentaria de persoal Y real, virtual, pues eh, para nos eh, ningún gobierno puede ser capaz de sacar nada adelante, eh, se no cuenta con un personal motivado, con un personal contento, con un personal que, que respalde, sobre todo con las necesidades que tenemos tan importantes de personal en nuestra administración. Eh, estamos escoitando todos los días por parte de este gobierno eh, o, o señor, a la problemática impuesta por el señor Montoro, pero que este equipo de gobierno. ou non quere ou non sabe que a lei permite esas, esa declaración de servicios esenciais que no noso caso son moitos que están nesa situación e que podemos ter esa posibilidade. Eu, eu outro día o comentaba con meu grupo e que eu sería, eh, estaría encantada de, de ser ilegal para, de facer cousas ilegales eso, se, se eso o que levara consigo era sacar adiante o meu traballo diario no? eh, esa é unha ilegalidade que respalde eu creo que, que ninguén, eh, ninguén responsable público eh, non, que non pode non querer sacar adiante o seu traballo que non hai por moitas ideas boas que teñas por moitos eh, plans, proxectos, actuacións que queiras levar a cabo que se sean espectaculares ou de moito futuro se non tes quen as execute se non tes quen facilite ese traballo diario non vai a valer de nada para nos, para Ciadans, é moi importante contar con un persoal acorde as necesidades da nosa administración, un persoal que, que tamén conte co respaldo de, do goberno e que, que tamén pelexe por el. E o que vimos nestos últimos días, nestas negociacións, pois que, que claro que están tremendamente cabreados porque son situacións moi injustas e que nos denunciamos, que nos puxemos en riba da mesa e que nos parece que teñen que reflexionar, non sacar adiante este tema do xeito que parecen que, que o queren levar adiante porque arriscanse a que haxa unha, un parón administrativo importante por moita xente cabreada. Eso creo que deberías, deberías, preocupar eh, moito eh, a, este, a este goberno. Ben, pois, ata aquí chegou a nosa conversa con Olga Louzao, voceira de Cidadáns eh, no Concello de Lugo. Moitas grazas por estar hoxe aquí. Moitas gracias a vos. E a vostedes, emplazámoslos eh, nunha nova xeira en Estoa, Como olles dicía e adiantaba antes, uns os días haberá tertulia, outros días habrá esta serie de entrevistas a persoeiros da política, pero tamén da sociedade e da cultura luguesa. Mais nada, ata outra.